Cambados ten en marcha nestes momentos un plan de aforro enerxético que busca reducir a factura de luz do concello. A principal medida pasa pola renovación do alumeado público en distintos puntos do municipio, mudando os farois por outros de tecnoloxía LED. Nas zonas de Castrelo e Viña estánse investindo 200.000 euros nesta mellora. Este é un proxecto do IDAE, cofinanciado coa Deputación e co Concello, no que se van a invertir aproximadamente 200.000 euros en sustituir lámparas de alto consumo, lámparas de incandescencia, por unhas lámparas que ofrecen un moito mellor rendemento, que son tipo LED. Estas concretamente que estamos instalando aquí pasarán dun consumo de 150 vatios a 30, é dicir, estamos reducindo 5 veces o consumo eléctrico nas zonas rurais. O cambio de luminarias tamén está previsto no polígono industrial e no campo de fútbol do Pombal. Na mesma liña vanse renovar farois noutros 300 puntos de luz por todo o concello, neste caso con fondos propios e cun investimento de 15.000 euros. Vanse a sustituir lámparas, luminarias, con cargo a fondos propios en outros 300 puntos de luz aproximadamente. Son puntos de luz onde existen lámparas antiguas con un consumo elevado e que son compatibles coa sustitución por lámparas novas sin ter que facer maior cambio, é dicir, non é necesario sustituir toda a lámpara nin os cuadros. Outro dos piares deste plan de aforro enerxético pasa pola instalación de paneis solares en distintos edificios públicos de titularidade municipal. Unha xa temos aprobada no IDAE que se instalará sobre a piscina municipal, que é un dos elementos de maior consumo, e outros 3 sobre elementos municipais, edificios municipais, que son o edificio do Concello, o edificio administrativo da Rúa Ourense e o centro de día. Con todas estas medidas, di o alcalde, Cambados logrará un aforro significativo na factura da luz. Estima que o cambio podería supoñer entre un 50 e un 75% de aforro respecto do consumo actual.